hai que ir a un novo modelo económico, ten que ser máis xusto, necesitamos unha banca pública. Non pode ser que esta banca, que evidentemente estuvo especulando, e que ten aí unha cantidad de activos, de hipotecas, ahora ya se quiera pasar no banco malo Estado, é realmente lavarse as mans e seguir ganando. Porque algúns directivos da banca é triste e ao mesmo tempo é rechazable eses beneficios que declaran históricos de que ganan e das pensións consolidadas que teñen. Folga! Folga serán! Contra a reforma laboral! Alfredo Sáenz, a 31 de decembro de 2010, 89 millóns. Un Luzón, 85, de pensión consolidada. De salarios que andan rozando 5 millóns de euros, cando para aumenta e está no 21%. En aquí non hai nada, a sociedade non nos preguntamos nada, como é posible que a Alemania lle sala a deuda gratis. E aquí a outros países como Grecia ou Portugal, Portugal está pagando de interés o 13%. Aquí estuvemos pagando 5%, ahora baixou un pouco. E toda esta reforma laboral e están mandando a Bruselas para ver se baixa a deuda pública. E realmente non baixa. E xa nos están pedindo máis recortes. Reforma fiscal e non laboral. E que cando vai acabar aquí? Aquí hai que ten que haber certa movilización social e ten que a sociedade poñerse en pé e dicir que isto basta e hai que ir poñendo as bases dunha convivencia e dunhas relacións económicas moito máis xustas e moito máis aceptables pola maioría social. Folga!